Como un coitelo nada, amenazou aos guardias co coitelo e claro, houve que rodealo. O espectáculo foi bastante bravo, pero só non había 7 ou 8 guardias e o chaval deu que facer. Pero só non deu que facer, claro, eu non digo nada, con un coitelo na mão, sabes como é. Un home moi alterado, armado cun coitelo, ameazando viandantes e perseguido por axentes da Garda Civil. Parece unha película, pero foi real. Aconteceu esta fin de semana en Burela, na Mariña de Lugo, e os axentes chegaron a disparar ao aire para detelo. O suceso causou expectación e temor na vila. Boas tardes, 16 de febreiro, luns de Entroido, benvidos ao Galicia Noticias. A hostalería de Narón está moi preocupada por unha vaga de roubos que teñen en común que son todos de noite, moi rápidos e a procura só de diñeiro. Ben sexa da máquina come cartos, da registradora ou das dúas. Os delincuentes entran rompendo os cristais. Os roubos son a máis en lugares dos que poden fuxir a toda pastilla, como a Estrada de Castela. Tardaron un minuto a romper el cristal, la tragaperra. Y se llevan los dos cascos en la tragaperras y nada más. Lo que se llama. Después para adentro, de la barra para adentro no me tocaron nada. Solamente se vinieron a la tragaperra. A Garda Civil investiga o incendio presuntamente intencionado dunha lancha en Camariñas esta fin de semana. Trátase dunha embarcación de fibra de carbono e 10 metros de eslora, valorada nuns 60.000 euros, que levaba un tempo parada. O patrón e armador da embarcación non ve posibilidade dun incendio accidental. Estaba en Ondarroa, cheguei ás 7 ou 8 da tarde, viña cansado do viaxe, deiteime. E despois, según me dixeron que ás 3 da mañá. Me chamoume un amigo meu ás 10 da mañá ou así, e foi cando fui o jaleo todo, porque debiuse de reavivar o lume e iso todo. Nada, tuveronme que axudar con outra embarcación a remolcala para esta rampa de aquí e todo. Sola non arde. Se non lle mete lume non arde. Este mes de febreiro cheira a Entroido, pero sobre todo a cocidos e a lacón con grelos. O tempo, ademais, acompaña e anima a meterse nas cociñas e preparar os pratos tan típicos da nosa gastronomía nesta época. Nas tendas que venden estes produtos notan o aumento da demanda estes días. É unha das cousas que máis estamos vendendo. Vendemos moito lacón, moita cacheira, moita carne salgada, de todo. Os grelos e o repolo. O grelo subeu, pero relativamente pouco, e o repolo por aí anda. Entón subeu un pouco, non, pero vamos, que non se nota moito. Foi unha escena de película, pero real. Axentes da Garda Civil tiveron que reducir en Burela un home que ameazou varias persoas cun coitelo. O suceso causou expectación e temor nesta vila da Mariña, xa que, ante a resistencia do home, os axentes da Garda Civil tiveron que disparar tiros ao aire para lograr que soltara a arma. O incidente tivo lugar sobre as 5 da tarde do domingo. Un home visiblemente alterado percorría o paseo marítimo de Burela cun coitelo na man. Alertadas as forzas da orde, varios axentes da Garda Civil intentaron que soltara a arma, pero foi sin éxito, así que se viron obrigados a realizar varios disparos ao aire para que depuxera a súa actitude. Cando soltou o coitelo, perseguirono polo areal ata que lograron reducilo. Levaba un coitelo e nada, amenazou aos guardias co coitelo e claro, houve que rodealo hasta que conseguiron reducilo, claro. Foi bastante bravo. Pero só non había 7 ou 8 guardias e o chaval deu que facer. Pero só non deu que facer, claro, eu non digo nada, con un coitelo na mão, sabes como é. Actuaron ben, vaya, tiveron a mente fría. Tiraron uns tiros al aire para reducilo, entón pousou o cuchillo, tiros ali no fondo da playa, entón foi cando tiraron os guardias encima dele e los reduciron. Guardia Civil correndo atrás do paisano, depois non sei máis nada, depois colleron, levaron para arriba e era máis. Ninguén saiu ferido e tras a súa detención o home foi trasladado ao hospital para unha valoración. E leváronlo para o hospital. Pasa que mobilizou os bomberos, mobilizou a Guardia Civil, mobilizou a 112, a todo María Santísima. Nin sei can é, non creo que seña de aquí. Eu penso que non sei, hace saber. Pero non creo, que seña de aquí non creo. O domingo pola tarde non había moita xente no paseo. Pero esta non había moito, porque coincidía máis ou menos a hora del desfile, non sabes?
E non había moita xente. Home, había xente, pero pouca, Tanto a Asociación Unificada como a Asociación Española de Gardas Civís defenden a rápida e eficaz actuación dos axentes en Burela e denuncian a falta de medios materiais e humanos coas que os corpos de seguridade teñen que afrontar situacións de alto risco. Investigan o incendio da lancha que ardeu no porto de Camariñas esta fin de semana. Dase por feito que o lume foi intencionado, non se sabe o motivo. O armador presentou a denuncia esta mesma mañá na Garda Civil. Ainda cheira a queimado e non é para menos porque as lapas cebaronse nela. Ardeu en 3 tempos. Según me dixeron que ardía ás 3 da mañá. Viñeron bomberos, apagaron, e despois pagaron e despois aí ás 10 da mañá outra vez. Tiveronme que axudar con outra embarcación a remolcala para esta rampa de aquí e todo. Trouxámola por náutico e reavivou outra vez no náutico aí. 3 veces se reavivou, non se apagaba. Levaba un mes amarrada a porto como o resto da frota, descártase un accidente. Sola non arde. Se non lle mete lume non arde. Isto tuvo que, non sei. A Policía Científica buscará restos dun posible acelerante, pero de por sí o propio material do casco. Ser fibra, isto é como este acante, planta seguido. A pé de porto falase, sospeitas, especúlase cunha posible vinganza, cun axuste de contas, porque a lancha tamén é propiedade dun dos coñecidos como Ximelgos de Carballo, 2 irmáns que estiveran relacionados con narcotráfico, pero quen se fai cargo dela. Aquí non me agrada nada. Agora non teño moitos inimigos nem nada. Agora bastante ben con todo o mundo. Andaba as nasas e o palangre, a baixura en xeral, pero sobre todo o polvo. Contaban con poder volver ao mar en canto calmar o tempo, pero non vai poder ser. É un golpe duro. O motor foi feito de novo, a electricidade foi feita de novo hai 2 anos tamén. Estaba prácticamente toda noviña. Estiman as perdas nuns 100.000 euros. Está habendo unha vaga de roubos en locais hostaleiros de Narón. Demetrio, o xeito de actuar dos ladróns é común, actúan con moita rapidez. Sí, en apenas un par de minutos os ladróns consiguen acceder ao interior dos establecementos. É o caso desta cafetería, cunha barra de ferro, romperon este cristal, acceden ao seu interior e en apenas un minuto fanse cos cartos da máquina. Como cartos, ese é o seu objetivo, rebentan a máquina e escapan un coaxitín onde están todas as moedas. Xa son varios os establecementos que sufriron este tipo de roubo, supónse ou sospeitase que se trata dunha banda organizada, un botín que en algúns casos podería alcanzar os 3.000 euros. Por iso agora os responsables da hostelería aquí en Narón piden máis presencia policial. Son os restos da desfeita que deixou o último golpe á hostalería en Narón. Por este burato no cristal entraron os ladróns de madrugada e directos á máquina come cartos. E traballaron rápido. Tardaron un minuto de romper el cristal, la tragaperra. Y se llevan los 2 cascos en la tragaperras y nada más. Lo que se llama. Después para adentro, de la barra para adentro no me tocaron nada, solamente se vinieron a la tragaperra. Puideron levar cousa de 1.500 euros. Eran 2 encapuchados e con luvas. Foron rápidos, pero non precisamente delicados. Espertaron os veciños cos golpes. Como el cristal, por lo menos más de 40 golpes, y a la tragaperra solamente le dieron 7 golpes y abrieron. Unos vecinos, unos testigos de acá del frente que escucharon y son los que salieron, vieron a 2 chicos salir y claro, llamaron a la policía. E despois soubo de que entraran noutros locais esa mesma noite. Hay muchos locales que están abriendo. El otro día fue la semana pasada que fue en el Rich. Sí, hay varios. Y toda la gente que se dedica solamente a eso. Debe ser gente que viene de otro lado y viene aquí y están ahora por la zona. Antes desta ondada de roubos hai xusto un ano houbera outra. Case en fronte do bar de Gustavo colleron os ladróns coas mans na masa. Tamén entraran pola come cartos. Viñan de tentalo antes aquí, neste bar da Estrada de Cedeira, pero fuxiron ao verse sorprendidos pola camareira. Romperon o cristal e non conseguiron entrar, porque eu vivo aquí cerca e me chamou a camarera e bueno, podemos controlar toda a situación para chamar a policía e todo, entonces se encargou toda a policía xa e despois foi cando empezaron a roubar por abaixo tamén, no Costa Brava. Están preocupados polos novos asaltos. Está habendo roubos outra vez e eu estarei, mandarei unha cama aquí no almacén e dormir aquí, porque é o que me queda. A policía investiga varias denuncias presentadas nas últimas semanas. Entraron ou tentaron entrar en varios establecementos de Narón e Ferrol.
E van ver de seguido a imaxe que atopaban esta mañá os propietarios de vehículos estacionados no aparcamento da Xunqueira, en Bertamiráns, no concello de Ames. 3 coches tiñan as ventás reventadas despois de que alguén entrara a roubar neles. Os danos son importantes, pero o botín escaso, unhas moedas soltas e unha baliza de emerxencias. Segundo confirma a policía, estes dispositivos están a converterse nun obxectivo cada vez máis común neste tipo de asaltos. Non é unha estrada, é unha corredoira. Xoga esta vida, a vida da familia. Meu irmão sube varias veces. Un peligro constante. Na autovía do Noroeste, A6, en Baralla, traballan para retirar o camión lituano que emborcou na vía na mañá do domingo. O tráfico dirección a Coruña está a ser desviado pola Nacional Sexta. Primeiro, descargouse o vehículo que transportaba produtos cárnicos e a carga trasladouse a outro camión. Baleiralo facilita o seu izado. O camión é de grandes dimensións con 5 eixes. Na zona xa está o guindastre de gran tonelaxe que vai realizar a operación. Nese treito xa había restriccións de tráfico porque tamén está pechado o túnel de Neira tras o desprendemento hai uns días da lona impermeabilizante. En Poio, un incendio declarado esta madrugada deixou danos importantes de carácter material nun edificio de 2 andares. Non houbo que lamentar feridos nin vítimas por un incidente no que a primeira vivenda resultou calcinada por completo e unha segunda quedou afectada. Así quedou a fachada deste edificio da avenida de Seara, en Poio, tras un incendio que se produciu contra 7:20 desta mañá. As lapas orixináronse no primeiro andar do inmoble por causas aínda descoñecidas para posteriormente estenderse ao segundo a través do balcón. Ata o lugar desprazáronse en primeira instancia efectivos de emerxencias de Sanxenxo e dos bombeiros de Ribadumia. Cando se chegou a dotación ali, o que tiñan é un lume xa roto por fachada, é dicir, que salía pola fiestra as lapas e afectaba a planta segundo andar da vivenda. E a dotación de aquí da Ribadumia, xunto cos compañeros de Sanxenxo, empezaron a facer a extinción do primeiro andar. Por mor das elevadas temperaturas que acadou, a extinción do incendio prolongouse até pasadas as 8 da mañá. As lapas calcinaron na súa totalidade o primeiro andar e causaron importantes danos materiais no segundo. Con todo, non comprometeron a estrutura do edificio nin houbo que lamentar feridos nin vítimas, pois a única persoa presente no inmoble cando se iniciou o incendio foi quen de refuxiarse temporalmente no balcón e abandonar a propiedade antes da chegada dos servizos de emerxencias. Como consecuencia do incendio, quedou totalmente afectada o primeiro andar, os cerramentos que estaban máis cercanos a esa estancia, e despois o balcón do segundo andar e tamén parte da fiestra e do recinto do interior. Non había ninguna persoa no inmoble, co cal nos facilitou este tipo de intervención porque sempre é máis dificultoso ter que atender a víctimas. A pesar de que os primeiros indicios apuntan a que a orixe do lume podería ser eléctrica, dende os servizos de extinción apuntan a que aínda é cedo para determinar unha causa, pois a investigación dos feitos atópase en curso. Esta mañá reavivouse o incendio na comisaría da Policía Nacional de Santiago de Compostela e obrigou os bombeiros a actuar de novo. Desta volta, o lume sae da zona de vestiarios do edificio. Este novo aviso prodúcese 4 días despois de que ardera a galería de tiro situada na planta baixa da comisaría. A expedición do DNI e do pasaporte mantense en furgonetas móviles e as denuncias nunha oficina situada en fronte do edificio. Os usuarios da Nacional 540 que une Lugo con Ourense están fartos do mal estado da vía. Algúns chegan a definila como unha corredoira que pon en perigo as súas vidas. Un accidente puxo de manifesto unha vez máis este domingo. Sabela, contanos. Hai accidentes habitualmente, Raúl, vensellados co mal estado desta estrada da Nacional 540, pero tamén incidentes, sobre todo, moitos deles vensellados cos amortiguadores e as rodas dos coches cada día. E din aquí que se non hai máis é porque cada vez máis usuarios desta estrada deciden buscar vías alternativas para non ter que circular por aquí. Nos fixémolo percorrido, atopamos fochancas de varios centímetros de profundidade e tamén algunhas delas de máis dun metro de lonxitude. Hai tamén varios treitos desta vía
vía onde se reduciu a velocidade máxima permitida por motivos de seguridade. Moitos veciños desta contorna xa protestaron pedindo a recuperación e a renovación do firme desta estrada. Anuncian novas movilizacións para o mes de marzo. Hai un proxecto de que se vai renovar esta estrada, pero non será de momento e moito menos será así se continúa chovendo. De calquera maneira, din aquí que se sinten realmente moi inseguros porque a vía en si mesma é perigosa e ademais tamén están preocupados polo estado dos seus coches que din constantemente están arranxando rodas e tamén dicimos o desgaste dos amortiguadores. Tal, inviable, intransitable, un desastre. Es que ni unha ambulancia pode pasar por unha carretera. Ali en Calde, mi madre des que pasaron polo outro carril, senón non das pasado. De feito, un dos meus fillos que iba a traballar rompeulle unha roda así, un burato de grande nunha puchanca. E todos os días se reparan rodas porque reventóse, llantas reventadas, amortiguadores reventados. Este coche cambiáronse dúas porque tiñan deformadas do estado da carretera. Veciños de Raíces en Ames denuncian a desprotección dunha ponte sobre a vía do tren que carece de valado de seguridade. Aseguran que hai 3 anos que desapareceron a maioría das reixas metálicas e non as repuxeron. As dúas que quedan están suxeitas con arames. Esta ponte sobre a vía do tren comunica as aldeas de Raíces e Tarrío en Ames. É lugar de paso habitual de xente que sae camiñar pola zona, pero non todos repararon na ausencia de elementos de protección fundamentais como valado metálico. Foi Carlos, que ten unha casa pola zona, que deu a voz da alarma hai xa 3 anos, cando se supón que as roubaron. Co conseguinte risco que isto supón que caigan encima, porque estas vallas non son de cartón, estas vallas pesan, ou imagino que pesarán bastante, e como caigan encima da catenaria, van caer encima da vía, non sei se están esperando a que haxa un accidente, ou algo, porque eso non o vexo ni medio normal que nadie se fijara no roubo destas vallas. Isto foi pola mañán, isto roubaron pola noite, pola mañán cando vin a pasear por aquí xa faltaban as vallas, pero hai, xa digo, 3, 4 anos ben a gusto. Ainda un día así de chiste miramos por si estarían por aí tiradas ou así, pero nada, o que veu cargounas e levounas. Carlos deu aviso, pero 3 anos despois a ponte segue sen proteccións e as reixas que quedan en pé non ofrecen moita seguridade. Chamei á policía para que viñeran a mirar isto e mandaron a alguén, non sei quen foi o que veu, uns señores aquí con coche e pararon e meteronlle uns alambres. O único que fixeron foi meterlle uns alambres que levan así 3, 4 anos. Os veciños denuncian a deixadez das autoridades e o risco que supón a ausencia do valado de protección. Moito risco, digo de verdad que a veces estamos así por aquí e ves vir algún pai que lle gusta enseñarlle o tren aos nenos e eso, e póñense aí asomados e a min póñenme nerviosísima, mira, de verdad, que me poñen nerviosa porque é un peligro, porque un neno logo salta e un maior que se lle por facer tonterías tamén. Tamén lles preocupa algunha das árbores que ameaza con caer en riba da catenaria. Hai preocupación no barrio de Ferrolvello despois de que esta fin de semana se derrubara outro edificio. É o segundo incidente deste tipo en apenas 15 días tras o derrubamento da casa natal do escritor Ricardo Carballo Calero. Moita casa a caer, moita, e agora coas chuvias é terrible. O vento, a chuvia, non pode haber peor cousa para toda esta miseria. Unha é esta que está a que caeu o sábado, que a que está pegada a casa de Pura. Eu non estaba cando caeu, estaban os pequenos, pero foi terrible, un golpe terrible, e saía o polvo todo por aquí, e os pequenos saliron a tiempo fora a carreiras. E tivemos dentro do malo a sorte de que todo caeu hacia dentro. A propietaria da casa colindante a esta segunda que caeu en poucas semanas neste barrio de Ferrolvello asegura que denunciara a situación en numerosas ocasións. Tiñamos 26 denuncias, 26, e nadie facía caso, gracias a esta señora. Se ti lles mandas notificacións aos donos e non fan nada, hai que tomar algún outro tipo de medida. Obviamente non se moveu nada, nada. Hai que tomar medidas xa. E que tampouco que podemos facer é o que está pasando agora, que temos todo o barrio cheo de vallas. Pola súa banda, Pura cree que non pide moito. Que limparan a casa por dentro tan siquiera, para que non entre auga para a miña. Porque eu teño que pintar todos os anos 2 veces a casa por ese lado. E a auga entra para os escaleras como un grifo. Teño que quitar os calderos todos os días para aquí. A solución, con todo, semella hoxe algo máis preto. A medida que se tomou no Concello,
conseguimos que isto se metera no xulgado para pedir unha orden para poder entrar e limpar, tirar todo e facer un derribo subsidiario. Ayer dixonos a do Ayuntamiento que ahora que iban limpiala e quitalo o alto das paredes hasta onde puideran. Que esta semana que iban a empezar, a ver se é verdad. En Vigo hai queixas entre os veciños de Coia pola presenza de autocaravanas estacionadas nas rúas do seu barrio. Din que aparcan durante días en prazas que poderían usar os residentes para estacionar os seus coches. Pídenlle ao Concello que habilite zonas específicas na cidade para que aparquen sen molestar a veciñanza. Comezamos percorrido polo barrio de Coia. Na rúa Porriño atopamos ata 4 autocaravanas estacionadas, case unha o carón da outra. Nesta outra, con só 20 prazas, 2 están ocupadas por estes vehículos. Unha imaxe que se repite noutras zonas e que molesta a algúns veciños. Siempre hay autocaravanas ocupando espacio, siempre se atraviesan así mal y es un problema para aparcar aquí y siempre nos cuesta mucho, tenemos a los coches parcados por allá porque siempre hay problemas aquí para aparcar. Ai, mira, aí enfrente hai unha, pero sei que hai moitos coches agora, máis que antes é máis difícil. Por aquí non é fácil, máis se xoga o Celta ou se hai así algunha festa ou algún encontro. Din que hai poucas prazas e que as autocaravanas ocupan moito espazo. Pero son muy grandes y nos cuesta mucho, o sea, ocupa demasiado espacio en todos lados, para y es problemas todo el tiempo que hay. 2 plazas, yo veo que está ocupando una nada más. Hombre, son unas zonas bastante conflictivas, pero claro, esos vehículos ocupan más que un turismo normal. Ocupa mucho espacio por el tamaño de las furgonetas, pero ¿qué vamos a hacer? Se estaciona, no hay control. En Vigo, o límite para estacionar no mesmo lugar un vehículo é de 48 horas. Hai quen vai movendo a autocaravana e quen a deixa estacionada durante días. Sí, siempre duran ahí 3, 4 días, no las mueven. O sea, quedan ahí parcadas y salen y se van, no sé para dónde van. Veciños que ponen a moto, sacan a moto, meten o coche, como si fuesen aparcamentos deles. Sí, está aquí casi todos los días y que yo sepa nunca hubo problemas con nadie. No Concello de Vigo non hai un lugar específico para que aparquen. Tienen que ir a unos sitios de verdad que sean para ellas, para poder parcar, porque aquí todo es residencia para poder parcar para las personas que vivimos aquí cerca del edificio del mercado de Coia. Si ubicarlos en otro sitio y dejar para aparcar los coches pequeños. Hai outros concellos como Pontevedra que si teñen unha regulación específica, as autocaravanas só poden aparcar na área de Tafisa e a estancia máxima é de 72 horas. Neste luns de Entroido non podemos faltar a unha das citas máis sinaladas, a Farrapada de Laza. Nuns minutos estaremos ali para dar boa conta do que nos agarda neste día marcado pola tradición e a troula en toda a provincia do Ourense. En Pontevedra, o alumnado da Escola Superior de Conservación de Bens Culturais comezou os labores de restauración do cruceiro de Montiño. O ben patrimonial resultara gravemente fragmentado tras unha colisión cun vehículo en xullo de 2023. Un dos obradoiros da Escola Superior de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia alberga dende hai escasos días os fragmentos do cruceiro do Montiño, un ben patrimonial pertencente ao lugar de Casal de Novo, na parroquia de Lérez, que foi derribado e danado pola colisión dun vehículo. Case 3 anos despois do incidente, o alumnado de terceiro da especialidade de escultura do centro empezou a traballar para restauralo e devolvelo ao seu lugar de orixe. Ante a inminente aprobación do proxecto que lles permita leválo a cabo, xa iniciaron a fase de estudo dos seus fragmentos. Aproveitamos este tempo para completar os estudios previos e adiantar, digamos, a recolocación das pezas, ver se falta algunha peza, se non falta, e un pouco planificar o futuro inmediato que basicamente va a ser unilas, o sea, poñer reforzos e demais, e despois tamén facer a limpeza. En breves poderán iniciar a fase de reconstrucción na que se volverán a unir e fixar as diferentes pezas do cruceiro e se reforzará a súa estrutura co obxectivo de favorecer a súa preservación. Precisamente por ese motivo, o proxecto tamén contempla a relocalización do ben patrimonial a un novo emprazamento. Necesita sempre un reforzo interno que se fai con as varillas de fibra de carbono ou de acero inoxidable, dependendo do caso, e, bueno, entón ten moitos anacos este cruceiro e recompoñer de feito que se poda asegurar. Se proxea a proposta de movelo de sitio, claro, dentro do ámbito que se poda facer, que sea viable, va a ser un movimento de entre 2,5 metros e 3 metros que vai a favorecer que salga dai porque está
estaría no radio exterior dunha curva. Polo momento, os traballos de restauración non teñen unha data de finalización fixada, pois se trata dun labor encadrado no programa do centro. Con todo, o deste cruceiro non é un caso illado, xa que o alumnado traballa na conservación e recuperación de diversas pezas patrimoniais ao longo da súa formación. É perderlle moito medo a traballar con obra real, porque sí que é verdade que entramos aquí na escola en primeiro e segundo traballamos con coballas, non con obra real. Para min a parte, a final, creo que na que máis aprende, porque todos os conceptos teóricos, tan multidisciplinares que damos ao longo de toda a carreira, podémolos ver aplicados aquí. É un proceso de aprendizaxe que non se limita ao traballo manual, senón que tamén implica coñecementos de historia da arte, procedementos de preservación, bioloxía ou mesmo física e química, todos eles destinados a formar os futuros profesionais do sector para preservar o noso patrimonio. Febreiro cheira a entroido, pero sobre todo a cocidos e a lacón con grelos. O tempo, ademais, acompaña estas comidas e anima a meterse nas cociñas e preparar os pratos tan típicos da nosa gastronomía nesta época. Metidos de cheo no entroido, pero sobre todo agora é tempo de cocidos e de pratos tan contundentes como o lacón con grelos. Acompaña ademais este tempo frío e chuvioso e a cociña non entende de crise. Para facer o cocido non se nota a crisis, non? Veremos despois, pero ahora mismo non. Porco, tenreira, galiña e grelo son os produtos máis consumidos estes días, pratos da nosa gastronomía máis tradicional en tempo de entroido. A semana foi a cumbre dos cocidos, vendemos moitos. Vendemos moito lacón, moita cacheira, moita carne salgada, de todo. No cocido ten cabida unha ampla variedade de carnes para satisfacer os padais máis exixentes, pero estes días o que non falta é a cacheira e o lacón. A ver, neste tempo o produto estrela é a cacheira e o lacón. Despois, cando se fai un cocido pequeniño, a xente ao mellor leva pois unha tiriña de costilla, uns osiños de lombelo, menos. Non hai cocido nin lacón sen un bo acompañamento e para iso nada mellor que os grelos ou un bo repolo. Vendemos máis grelos, o repolo é un complemento para si sai nalgúna casa que alguén di, pois na miña casa este tal non come o grelo, entón sí que meten un pouco de repolo, pero como se vende o grelo. E dá igual o número de comensais, se somos 2 ou 20 persoas á mesa. O cocido e o lacón fanse imprescindibles estes días. Hai quen compra para facer un cocido para 2, para 4, e despois temos cocidos que se fan para 15, 20 personas, que se xunta toda a familia. Unha boa proposta que reúne ao redor da mesa a familia e amigos, un prato que apetece sempre, pero con este tempo invernal semella que se fai máis necesario. O luns de entroido ben marcado pola festa da tradición en Ourense. En Laza viven o seu día grande coa farrapada pola mañá e a baixada da Morena pola tarde, pero os desfiles, folións e as ganas de troula espállanse por toda a provincia. A bordo dun iate percorreron hoxe moitos as terras da Moeiro. Temos un chalei cerca onde, é onde descansamos, vimos, acercamos aquí a este fermoso pobo. Lonxe de afastar as ganas de festa, o exceso de auga deste inverno impulsou a creatividade dende portaavións a barcos vikingos, de pesca ou mesmo un tiburón. Este ano hasta acertamos porque todo vai de auga, entón... 6 meses pensando neste carnaval e outros 6 programando o seguinte. Somos moitas carrozas, a unión que hai entre todos para facelo todos os anos. Unha trintena de carrozas percorrerán as aldeas da Moeiro, Cea e Maside durante todo o día. Unha visita agardada con ansia polos veciños que os reciben coa mesa posta. Por supuesto que sí. É un día, unha alegría para o pueblo. Se lle falta os carnavales, Moi divertido. Conoces moita xente, disfrutas. Moito, moito. E cada vez, isto crece máis. Non dirá menos a xente, as generacións siguen. Tradicións que medran xeración tras xeración, como o luns borralleiro de Laza, a Praza da Picota quedou pequena un ano máis para acoller a tradicional farrapada. Toda a estratexia é boa para intentar salir indemne desta guerra de lama. É o preludio dun dos momentos máis álxidos deste entroido, a baixada da Morena, unha catarse colectiva coas formigas e a fariña como protagonistas. Será a tardiña. A mesma hora na que bombos, seixadas e gadañas resoarán en Vilariño de Conxo, na ronda de folións.
E en Oimbra será a música das charangas a que guíe os entroideiros de adega en adega. Retranca, creatividade e bo humor que desafiarán o mal tempo para converter as rúas en protagonistas da festa ao longo de toda a xeografía ourensá. Imos coñecer a previsión do tempo para esta semana, que comeza con choivas generalizadas en toda a comunidade que perden forza cara ao mediodía, aínda que se mantén unha alerta por vento en Ourense. Algo semellante teremos o martes. O peor chega o mércores. Unha fronte moi activa volverá a activar os avisos. O xoves seguen os chubascos e nevará por riba dos 1000 metros. E a boa nova é que de cara ao venres un anticiclón posicionarase sobre a comunidade e debería de deixar unha fin de semana a priori libre de chuvia, con tempo apracible. Que desta volta parece que vai a quedar, polo menos, ese propio venres, o sábado e tamén o domingo. E serían xornadas sábado e domingo, non somente de tempo seco, sino bastante solleiro e cun importante incremento nas temperaturas. A enchente do río Miño, seu paso por Ourense, volve a afectar as termas da Ribeira, que permanecen anegadas e pechadas ao público. A situación repítese cada inverno, pero este ano agrávase tras varias semanas de temporais continuos. O Miño baixa con forza ao seu paso pola cidade de Ourense, pasando 2.800 metros cúbicos por segundo. A nova enchente deixa abaixo a auga as pozas gratuitas do Miño da Veiga, completamente anegadas. A situación repítese na Chabasqueira e na zona pública de Outariz, onde o acceso está pechado por seguridade. O peche nestes meses de inverno é habitual, pero co caudal actual os paseos fluviais tamén quedaron inundados. Chove como está chovendo este ano, pois non hai forma de paralo. A inutilidade das termas gratuitas, a que nesta ocasión se engade o peche das dúas privadas pola proximidade do río, deixa a cidade de Ourense sen ningunha opción termal disponible e non é fácil de levar, especialmente tendo en conta que o 80% dos usuarios das termas veñen de fora da cidade. Moi mal, pero bueno, non nos queda outra, é dicir, si chove, pois un paraguas, non queda outra. O impacto da enchente do río nas termas é moito menor que o que provoca un temporal costeiro. Os daños son mínimos. Por que son mínimos? Porque, como ben observades, non ten oleaje, non pega forte contra as termas, non, que va. O único que falla é que as deixa todas con lodo, evidentemente. Co cual hai que pasar a mangueira, desinfectar e poñelas a funcionar. Non é como nas playas que se leva todo aquí, non? Na cidade de Ourense hai máis de 200 mananciais de auga termal rexistrados oficialmente, pero só se aproveita unha parte mínima. Aproximadamente 5 millóns de litros de auga termal pérdense diariamente polo río abaixo, unha situación que critica a Asociación Amigos das Termas. A parte destas 5 zonas termales que temos, fixera outras 5 máis, e aparte abrira máis centros como este, privadas, sería dinheiro que rebunda nas arcas municipales, co cual sería beneficioso para todos. Pero claro, fai máis o que quere que o que pode. En Ourense, as termas son vida. Agardemos que a primavera as devolva o seu esplendor. O transporte de ría tamén foi noticia en Vigo por mor dos temporais. O servizo viuse interrompido en varias ocasións polas condicións atmosféricas, afectando numerosos usuarios. De feito, os barcos entre a cidade olívica e o Morrazo incrementaron o número de pasaxeiros en case un 4% durante o ano pasado, con 1,5 millón de usuarios. O servizo marítimo entre Vigo e o Morrazo segue gañando peso no transporte público e son maioría os desplazamentos que se realizan por mar en lugar que por estrada. Para mí es que es rápido, me queda cerquita, a 10 minutos andando del trabajo y no tengo que coger el coche, pagar un parking. Utilizo para venir a clase y es mucho más barato que venir en coche y que venir en bus, la verdad. O 2025 pechou con cifras récord alrededor dun 1,5 millón de usuarios, o que supuxo un incremento de preto dun 4% respecto ao ano anterior. Este servizo é usado para múltiples actividades en ambas cidades, como pode ser os estudos, os médicos, as escolas. Entón é un servicio moi demandado pola xente da contorna. O barco xa é imprescindible para a poboación a ambos lados da ría, sendo unha gran maioría de usuarios os que o empregan para traballar. Para traballar, indudablemente, chego moi rápido a Vigo, porque eu vivo en Moaña. Percorres moito tempo? E cartos. Para el trabajo. Y ventajas, mejor que el autobús, que tarda menos. Y aunque esté así un poquito el mar,
sabes, un poquito, non importa. Beneficios de que casi nos sale gratis, porque temos o desconto coa tarxeta da Xunta. Os temporais xogan en contra deste servizo que este inverno tivo que ser interrumpido en varias ocasións. Cuando hai mucho temporal nos dejan la estacada, pero bueno. Si nese momento pois a xente que está a bordo dos barcos, a tripulación e tamén a xente que estamos na oficina, coordinamos de maneira casi momentánea pois a suspensión ou a reanudación do servizo. Estamos moi pendentes das condicións cambiantes. Dependendo da tempada, o transporte de ría tamén presta servizo para as viaxes ás illas do Parque Nacional das Illas Atlánticas, cun gran éxito de pasaxeiros, sobre todo no verán. Así remata por hoxe Galicia Noticias. Quedan xa con Marta Darriba e o Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.